O ciclo de homenaxes ao tío Marcos da Portela e, por consecuencia, a figura de Valentín Lamas Carvajal continuaba este fin de semana cun acto que arrancaba no cemiterio de San Francisco, onde repousan os restos do escritor e xornalista e que continuou cun roteiro polas rúas máis representativas da vida e obra do autor. A programación conmemorou o 150 aniversario da primeira publicación deste xornal, o primixenio en lingua galega, data pola cal se instaurou o Día dos Medios en Galego. A cita reuniu a preto dun centenar de asistentes, entre eles representantes de entidades culturais e institucionais, veciños da cidade e incluso descendentes dun dos grandes impulsores do xornalismo en Galicia, nunha mañá na que o tempo respetou a celebración. O evento comezaba cunha ofrenda floral preto do lugar de enterramento de Lamas Carvajal, un xesto simbólico co que se quixo lembrar a importancia histórica da súa publicación. No acto ensalzouse a obra xornalística de Lamas Carvajal como un fenómeno social que fuxiu do elitismo, levando a realidade e o sentir do pobo ata un punto xamais explorado ata ese momento, desde a expresión da súa fala ata a representación das temáticas do día a día e populares dos galegos da época. Tras a ofrenda, a programación continuou cun roteiro polo norte da zona bella da cidade, unha iniciativa organizada polo Consello da Cultura Galega destinada a chegar á cidadanía aos espazos máis significativos da vida e traxectoria do autor. A actividade estivo guiada por Alfonso Vázquez Monxardín, que foi debullando diferentes episodios da biografía de Lamas Carvajal e demais anécdotas, acompañado pola música dos gaiteiros. Carvajal como un dos piares da construción da Galicia contemporánea, da Galicia que hoxe coñecemos.